Ola, hoxe vou falar sobre o libro Noite de brazos e sombras de Agustín Fernández Paz. Sara é unha rapaza da Coruña que vai pasar as vacacións a Viveiro, na casa de súa avoa. A pesar de que morreu hai un ano, seus pais seguen insistindo en ir. Tras este acontecemento, súa nai fai unha distribución das habitacións e a Sara tócalle a do tío Ramón, unha habitación que súa avoa sempre mantivera pechada. Cando levan as noites dormindo aí, empeza a notar unha presenza extraña, como unha fantasma, pero non lle fai moito caso. Mais, un día, a piques de dormir, decide mirar se a fantasma está no armario e, en vez de atopar un espírito, atopa cartas e fotos. As cartas están dirixidas ao tío Ramón e veñen da súa namorada, Sara. Empeza a lelas. Nunha carta, Sara dille a Ramón que han de voltar a San Simón, á illa, e xuntos, xa que Sara vivía en Arxentina e Ramón en Viveiro, e habían de buscar aquela cousa. Sara, a rapaza, tras falar con seus pais, decide ir a San Simón a ver que é aquela cousa, e mira unhas referencias que o tío Ramón deixara. Ao día seguinte, Sara e a súa nai decidiron ir á illa. Siguen as indicacións e na parede de pedra, detrás dunha pedriña, aparece un anel. Finalmente, o anel libera o espírito de seu tío Ramón, que non podía abandonar o mundo dos vivos, porque o anel que lle tiña que dar á súa amada quedaba no mundo dos vivos, e sen el non se podían atopar.